Boa tarde. Imos dar comezo a este pleno ordinario do mes de maio. Saudamos a señora Rivadulla que nos segue tamén por medios telemáticos. O primeiro punto da orde do día é a aprobación, se procede, da acta do pleno extraordinario do 13 de maio de 2024, que se ninguén ten nada que achegar, pois daríamos aprobado por asentimento. O punto número 2 da orde do día é a modificación do contrato de xestión do abastecemento de auga potable e tamén do saneamento do Concello de Ribeira. Para as persoas que nos seguen e teñan un pouquiño de coñecemento sobre este expediente, dicir que se adxudicou definitivamente este contrato o 28 de xuño do ano 2010 para abastecer de auga potable e prestar o servizo de saneamento do Concello de Ribeira a antigua empresa Aquagest, hoxe en día Viacua. Durante estes 14 anos que leva prestando servizo esta empresa, fixéronse por parte do Concello de Ribeira diversos investimentos, non quedaron lugar a incorporacións de novas instalacións. Os máis salientables son a depuradora de Corrubedo e tamén a de Ribeira. Saneamentos tamén en alta, bombeos novos, tanques de tormenta, que orixinaron outras instalacións que, por tanto, teñen que ser recollidas neste contrato, e iso tamén implica que hai outra serie de cuestións, de instalacións que deben ser eliminadas. Non estamos falando, por exemplo, de que hai diversos bombeos que deixan de estar operativos, como pode ser o bombeo de Listres ou de Areeiros, cos novos tanques de tormenta, ou o bombeo de Cerqueiras, non, que está xestionando directamente o tanque de tormentas da EDAR. Ademais, hai outros novas instalacións que debemos facerlle fronte, non? Entón, por parte dos servizos técnicos, poden ver aí o informe da enxeñeira municipal e os informes tamén de secretaría que inciden na necesidade de modificar este contrato para que dé a recollida de maneira fehaciente, non, o que está sendo hoxe en día o servizo. Por tanto, os grupos que desexen intervir, por parte do Partido Socialista, ten a palabra o señor Suárez. Moitas gracias, señor alcalde. Nada, simplemente sinalar que este punto é unha actualización, é unha necesidade técnica, polo tanto, requírese incluir e excluir determinadas instalacións e vamos a votar a favor. Simplemente sinalar de cara ao futuro que o Partido Socialista sigue querendo que este tipo de servizos sean municipais. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, señor Suárez. Ten a palabra a señora Pouso polo PBBI. Gracias, boa tarde a todos e a todas. Ben, trátase de facer unha revisión deste contrato para, como ben se explicaba aquí, digamos que na introducción deste punto do orden do día polo alcalde, trátase de facer, digamos que, unhas contas de reaxuste en este contrato, donde se dan de baixa instalacións que pasan a formar parte desas novas contratos de depuradoras e a recoller, por outra banda, outros novos servicios que se foron pondo en marcha ao largo de distintos anos. Era unha actualización pendiente, aquí temos variacións que xa veñen dende o ano 2016 e xa vai sendo hora de que isto se actualice e se corrixa para facer efectivamente un cumprimento adecuado polas dúas partes asinantes deste contrato. Grazas, señora Pouso. Polo Bloque Nacionalista Galego. Aparcadoiro. Señora Betanzos, ten a palabra. Boas tardes, veciñanza, concelleiras, concelleiros, señor alcalde. O BNG, desde o Goberno de Ribeira, presentase hoxe a aprobación do crédito extraordinario para facer... Perdón, estamos no punto da auga. Ai, perdón. Non. Quen do Partido Popular? Moitas gracias, señor alcalde. Moi boas tardes, noites a todas e a todos. Ben, como se indicaba aquí ao inicio da exposición de motivos, pois temos diante da mesa esa modificación do contrato para a xestión dos servicios públicos de abastecemento de auga potable. Ende logo, vemos oportuno que haxa que actualizar e poñer o contrato conforme están
a día de hoxe todas as instalacións, non? Falabas aquí de algúns pozos de bombeo, de tanques de tormenta, etc., pois que algúns son novos, outros teñense que eliminar, outros, pois, como se comentaba tamén antes, pedra pateira ou demais que están pois xa xestionándose por parte de Facsa co que é a EDAR, ende logo pois que nos parece axeitado pois esta adecuación do contrato que é a realidade actual do servizo. É verdade que a priori pois é unha modificación que deberá resultar beneficiosa para o Concello, tal como vemos aquí, pois o que pode xerar é un saldo positivo, pero pois agardemos que as alegacións que poida facer a empresa nun futuro pois non nos salan, pois ao contrario, se hai unha revisión de precios ou un reequilibrio económico do propio contrato. Dende logo que nós pois vamos a votar a favor desta inicio de modificación e teremos en conta pois que, como ben decía o alcalde, fai xa casi 14 anos que se iniciou o contrato no 2010, se mal non recordo que dixo, e polo tanto 31 de xullo do ano que ven pois remata este contrato. O voceiro do Partido Socialista falaba da municipalización do servicio. Eu me pregunto se efectivamente pois o goberno municipal vai a optar por esa municipalización do servicio, polo tanto supoño que terá que estar comezando pois un expediente de municipalización, porque dende logo un contrato da envergadura do que ten pois este contrato de xestión non se tramita en 2 días, máis nada de momento. Moitísimas grazas, señora San Pedro. Ben, pois comezamos a votación para esa modificación do contrato de xestión da concesión administrativa dos servizos públicos de abastecemento de auga potable e saneamento. Votos a favor. Aprobado por unanimidade. Moitísimas grazas. Pasamos ao punto 3, que é a aprobación inicial do crédito extraordinario 1 do 2024. Como vostedes saben, no pleno de marzo, se mal non lembro, aprobábamos de maneira inicial un informe, un estudo que facía incidencia nas reparacións das patoloxías que tiña o edificio do aparcadoiro Centenario. Unhas deficiencias que cifraba ese estudo técnico en preto de 900.000 euros, concretamente 892.000 euros por deficiencias de diversa índole, non? A falta de mantemento, vandalismo, humidades e filtracións, arranxos en sistemas que están fora de servizo. E hoxe imos aprobar un crédito extraordinario para facerlle fronte a unhas primeiras deficiencias que son pois urxentes, non? Neste caso, ven no informe achegado pola axente local de innovación, onde existen unhas ocas que teñen que ser aprobadas, que teñen que ser verificadas, non? Estamos falando de ocas no sistema contra incendios, unhas revisións tamén nos ascensores e nos sistemas de control e, por tanto, nos sistemas, de baixa tensión. Por tanto, son inspeccións que son necesarias para poder garantir o funcionamento correcto desa instalación e, sobre todo, a seguridade non só dos vehículos que ali se gardan, senón tamén das persoas que acoden reiteradamente a deixar ali o seu coche, non? Como vemos no propio informe da xente local de innovación, se vai detallando a serie de deficiencias que está padecendo ese aparcadoiro e, por tanto, necesitamos aprobar ese crédito extraordinario para arranxar nunha primeira fase esas deficiencias de maneira urxente, cifradas en prácticamente 80.000 euros. Por tanto, vamos a abrir o debate. Grupos que desexen intervir. Polo Grupo Socialista, señor Puerta, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, primeiro momento para, como é o caso desta instalación, se repite sucesivas veces, e igual hai algún veciño que está algo perdido. Vou intentar facer un resumen de como chegamos hasta aquí. No 2003, unha empresa inmobiliaria resulta adxudicataria da concesión do aparcamento do Centenario. No ano 2010, esta empresa declarou o concurso de acreedores e no ano 2017 abriuse a fase de liquidación. No ano 2020, o Pleno da Corporación acordou resolver o contrato da empresa concesionaria. No ano 2021, acordouse iniciar o procedimento para facer efectiva dita resolución. Pero, sin embargo, a xestión do parking continuaría sendo realizada de forma temporal e provisional e ata que o Concello pudese asumir a xestión do servicio. No ano 2022 se recepcionaron as infraestructuras. Ben,
resulta que hasta o ano 2022 é que no que o Concello recibe esta infraestructura é cando descubre que o parking se encontraba nun estado de deterioro importante e que carecía dun mantenimento axeitado. Sorprende, pero non foi hasta ese momento que realmente este Concello tuvera nada escrito ao respecto. Ben, sen embargo, este goberno, que comezou fai menos de un ano, comezou a levar a cabo inspeccións e intentar levar a cabo reparacións desta instalación que nos obriga a traer hoxe aquí este crédito extraordinario. Simplemente sinalar de cara a algún veciño que igual descoñece correctamente o que quere decir a solicitud dun expediente de crédito extraordinario, o que se vai facer é crear unha partida específica para a realización dunha obra por un total de 79.000 euros, dos cales 272.000 quedaban disponibles no remanente de tesorería. É dicir, non se vai a solicitar ninguna cantidade bancaria, ni nada polo estilo, xa que pode dar lugar a algún tipo de equívoco o chamarse crédito, pero o que se vai a facer é crear unha partida orzamentaria para poder levar a cabo esta actuación a que é necesaria. Nada máis, moitas gracias. A señor Suárez, ten a palabra a señora Pouso, tenda do Partido Barbanza Independente. Gracias. Temos sobre a mesa o punto número 3 de expediente de crédito extraordinario 1/2024, no co que se pretende pois acometer esas actuacións de mellora, reparación e arranxar as instalacións dese aparcadoiro municipal do Centenario. Para levar adiante eses traballos, estímase que vai ser necesaria utilizar a cantidade de 79.000 euros, e como ben vostedes saben, estamos en estes momentos cun orzamento prorrogado. Non hai en ese prorrogado ningún crédito presupuestario que poda asumir esta cuantía de gasto e, polo tanto, faise necesario recurrir a esta figura de crédito extraordinario e financialo co remanente de tesorería. Un remanente que, por outra parte, este ano é minúsculo e exiguo, porque do remanente que quedou para gastos xerais de 1,5 millón de euros quedanos simplemente un disponible de 272.108 euros, co cal dai vamos a detraer a cantidade de 79.000 euros para poder facerlle fronte a estes gastos de mellora e adecuación destas instalacións. É un gasto que non se pode demorar máis, como vostedes ben saben, estamos en este momento nesa fase de adxudicación do contrato para a xestión dese parking do Centenario, para ir asumindo o Concello pois a xestión directa dese aparcadoiro e conseguir así mellorar a prestación do servicio que se está facendo a veciñanza, e é necesario pois poñer ao día esas actualizacións dos controles de calidad das instalacións e dos servicios, e sabendo que hai eivas pois tanto nas instalacións eléctricas como nos sistemas contra incendios e como no propio ascensor, hai que facer actuacións de mellora, obras, e, polo tanto, é o que pretendemos. Esperamos contar co apoio dos membros desta corporación para acometer estas melloras que, de non facelo, pois veríamos obrigados a pechar a instalación por non cumprir os requisitos que nos marca a legislación vixente sobre o estado das instalacións. Polo de momento, nada máis e moitas gracias. Pouso, quen dá do Bloque Nacionalista Galego, señora Betanzos, ten a palabra. Boas tardes, veciñanza, concelleiras, concelleiros, señor alcalde. O BNG e desde o Goberno de Ribeira preséntase hoxe a aprobación do crédito extraordinario para facer fronte aos arranxos máis urxentes que se detectaron no aparcadoiro do Centenario. As actuacións para arranxar as deficiencias máis urxentes ascenden a case 80.000 euros e afectan maioritariamente o sistema contra incendios, a liña de baixa tensión e o ascensor. Estas incidencias, tras os informes técnicos, precisan a súa resolución ca maior brevidade posible e así garantir un correcto funcionamento das instalacións. Todas estas deficiencias son consecuencia da falta de mantenimento que durante anos non se fixo e que agora, de forma ineludible, tense que acometer e así evitar males maiores. Botando a vista atrás, repasamos a trayectoria do aparcadoiro. No 2006 inaugúrase un aparcadoiro que se xestionou de forma privada.
un error que se demostrou ao longo do tempo. No 2008 dan un comenzo os primeiros problemas, despedindo a 2 traballadores e deixando de funcionar as 24 horas para ter un horario máis reducido. No ano 2010, os problemas de construción fanse visibles, comenzando as filtracións de auga, problemas de limpeza e novos recortes no servizo. Ademais de cortes de luz impagos, que se leva a manter pechado o aparcadoiro por días. Na actualidade, e desde o Concello, estánse acometendo todos os pagos de servicios que se precisan para un correcto funcionamento. Xa estamos a piques de adjudicados o servicio de conserxes, limpeza e mantenimento, para dispoñer dun aparcadoiro con servicio 24 horas e con todas as prestacións que Ribeira precisa. Grazas á acción decidida deste Goberno municipal, a veciñanza xa pode dispoñer do aparcadoiro coas tarifas máis baixas de toda a Barbanza e un dos máis baratos de toda Galiza. Queremos lembrar que calquera persoa pode estacionar durante 2 horas polo precio de 1,5 euros e se compra no comercio local o importe reducirase a menos de 1 euro. Por tanto, con esta actuación e máis que próximamente implementaremos nos vindeiros meses como renovación do sistema informático, sistema de barreiras, caixeiros automáticos e dotación de cargadores para vehículos eléctricos, estaremos actualizando as instalacións, dándolle solucións á veciñanza e comerciantes de todo o municipio. Moitas grazas. Grazas, señora Betanzos. Quenda do Partido Popular, señora San Pedro, ten a palabra. Moitas gracias. Ben, pois se falaba aquí dese crédito extraordinario de 79.000 euros para facer fronte pois a estos informes OCA, que efectivamente pois son necesarios para ese funcionamento, para esa seguridade, para esa falta de mantemento, para unha instalación que non é municipal. A día de hoxe, a min me gustaría que o señor alcalde pois me aclarase se efectivamente esa instalación si é nosa, si non o é, canto calcula, señor alcalde, que pode costar ese rescate, como imos a pagar ese millón, preto de millón de euros no que están valoradas as reparacións dese aparcadoiro, a onde van esos ingresos resultantes das modificacións das ordenanzas das que falaba a señora Betanzos fai un momento. Cobra o Concello, está indo pois aos administradores concursais. Quen paga ese persoal? Se é do Concello este aparcamento, por que non sacamos pois esas novas plazas que está solicitando a veciñanza ali a pé de parking e a que se lle di que mentras non sexa do Concello non se lle poden tramitar? Dende logo que a min me gustaría saber se efectivamente estos 79.000 euros que se van a adicar, todo eso que se leva adicado, que vai pois a capítulo de personal, que leva xa prácticamente un desfase de uns 150.000 euros e mal, non recordo, quixera saber se se están adicando a unha infraestructura e a un aparcadoiro que xa é do Concello ou a algo que todavía non é da nosa propiedade. Eu creo que estamos aumentando o gasto corriente, falaba a señora Pouso antes de que estamos cun orzamento prorrogado, o entendo, pero é que un goberno cunha maioría como teñen agora vostedes, creo que non ten excusa para estar no pleno mes de xuño todavía sen orzamento. Polo tanto, eu lles digo que me conteste, señor alcalde, a todas esas preguntas. Nos, dende logo, que creemos que hai outras prioridades ás que destinar gasto corriente. Para min, a prioridade deste Concello debería ser ese polígono industrial. Aí teríamos 1,5 millón de euros para poder invertir no polígono industrial e, polo tanto, creo que nós dixemos moitas veces que este aparcadoiro se podía concesionar. Que se concesione non quer decir que sexa máis caro ou máis barato, porque aí é onde entran as negociacións e os requisitos máis ou menos flexibles e, polo tanto, nós pois non vamos a ser, dende logo, ningún escollo aquí, pero a mí sí me gustaría que se me aclarase, señor alcalde, que se lle aclarase a veciñanza todas esas preguntas que acabo de facer e que me gustaría saber se os cartos que estamos invertindo dentro do Concello agora mismo á maquinaria, ao personal, a estos certificados son e teñen a garantía de que van a ir a un servicio público a día de hoxe como é o aparcamento. Mais nada, moitas gracias. Grazas, señora San Pedro. Ben, pois, se vostede lese o informe da técnica, xa lle responde todas as súas preguntas. Leolle literalmente. Acta de recepción das infraestructuras inherentes ao expediente de contratación, data do 30 do 4 do 21. Se ben a xestión do aparcadoiro continúa sendo realizada temporalmente por Proinsa.
a través de administradores concursais. É dicir, ten a resposta nas súas preguntas, no propio informe, que consta no expediente que estamos debatendo neste pleno. Eu pregúntolle tamén, xa que me fala do polígono industrial, efectivamente, para este goberno municipal e creo que para toda a corporación, como ben acaba de decir, é unha prioridade absoluta este polígono industrial. A min resultame paradóxico se cree que con 79.000 euros imos facer o polígono industrial. É dicir, non creo que con eses cartos se vayan a facer un polígono, non. En todo caso, eu agardo que vostede, que está tamén na Xunta, non? Pois que tamén lle axude a este Concello a obter fondos para ese polígono industrial, xa que agora mesmo nos estamos traballando, estamos contactando con diversas consellerías para ver a posibilidade de que tamén colaboren financieiramente con ese polígono industrial que temos que implementar, non? Para evitar que as empresas de Ribeira se sigan fugando e, por tanto, asentar postos de traballo aquí. En todo caso, creo que aprobar este expediente inicial para resolver unhas deficiencias urxentes que ten o aparcadero Centenario é algo tamén prioritario, porque se non facemos isto, a súa alternativa cal é? Pechar o aparcadoiro? Para nós, dende logo, non é unha solución, non? Por iso, imos destinar eses 79.000 euros que van vir con gastos do Concello e, por tanto, dándolle unha solución aos ribeirenses que precisan tamén unha solución para deixar os vehículos particulares cando baixan a traballar ou a mercar no noso Concello, non? Por tanto, non tendo nada máis que engadir, imos pasar a esa aprobación inicial do crédito extraordinario 1 do 2024. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda, por tanto, aprobado con 11 votos a favor e 10 abstencións. Pasamos ao punto cuarto, que é unha proposición conxunta presentada polo Bloque Nacionalista Galego, Partido Barbanza Independente e Partido Socialista Obrero Español sobre a necesidade de dotar de persoal médico suficiente o Centro de Saúde de Ribeira. Defende a proposición o señor Furones. Ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Benvidos e benvidas todos, concelleiros e veciñanza. Atopámonos novamente co outro problema sanitario derivado da xestión levada a cabo pola xerencia de Osi de Santiago Barbanza e dos Sergas durante estes últimos anos. Ante a falta das profesionais médicos que se ven padecendo durante anos, que derivada da deterioración de súas condicións laborais, das xendas interminables e xornadas infinitas, padecemos un defecto crónico na atención primaria de Ribeira, tanto no caso do centro urbano como nos centros sanitarios das parroquias, de modo que as citas veñen demorándose progresivamente hasta límites máis alá do aceptable. No caso do Centro de Saúde de Ribeira, dun personal asignado por plantilla de 8 máis 1 médicos de mañán e 3 máis 1 de tarde, en ocasións apenas pódense contar 4 de mañán e 1 de tarde. E que falar das parroquias, como no caso de Corrubedo de Palmeira, onde quedaron plazas baldeiras durante moitos meses hasta que as protestas veciñais lograron que se repuseran. Dadas a falta de profesionais o dilatado das axendas, a probabilidade de que as plazas de traslado dean cobertura ás necesidades asistenciais desta población de Ribeira son escasas, posto que os profesionais que pudesen estar interesados desisten a coñecer as características da plaza para ocupar. Isto, aparte de xerar o malestar entre pacientes e tamén entre os propios profesionales, aumenta a disponibilidade do persoal, que se ve incrementado por baixas laborais, por síndromes de tipo burnout, e outros problemas psicosomáticos que disminúen aínda máis a capacidade asistencial destas unidades. Nós somos conscientes de que a falta de mantenimiento deteriorou o edificio no que actualmente se aloxa o Centro de Saúde, e o PAC, que, por certo, nin siquiera está dotado dunha sala de radioloxía básica, mentras que clínicas privadas dun octavo do seu tamaño sí que disponen dela. Polo que non é de extrañar que se busca a construción dun edificio novo. No que non estamos de acordo é que o edificio sea só por sí mismo capaz de atender pacientes. Entonces habrá que buscarle que va a aloxar exactamente este edificio. A falta de persoal sanitario xa foi obxecto de discusión noutras sesións plenarias e tamén noutras institucións como o Parlamento Galego, sen que de momento a Xunta actúe de maneira efectiva para cubrir esta demanda que lle fai a población de Ribeira. Dende aquí queremos amosar o noso apoio ás demandas do persoal sanitario e tamén ás demandas da cidadanía, que se moviliza para defender a sanidade pública e reclamar un dereito básico e esencial a ter unha atención presencial digna e de saúde. Por isto que acabamos de expoñer, os grupos municipais do BNG, do PBBI e do PSOE instamos ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos.
instar a Xunta de Galicia a declarar o Centro de Saúde de Ribeira como posto de difícil cobertura coa aplicación dos baremos de puntuación en función do tempo traballado que iso reporta. Instar a Xunta de Galicia a cubrir as plazas vacantes ata completar o persoal necesario por medio de traslados, ofertas públicas de empreo ou contratos hasta que se adecúen ao personal necesario para atender da maneira axeitada a población. Instar a Xunta de Galicia a adecuar a xornada laboral e as axendas médicas ás recomendacións das organizacións médicas nacionais e internacionais con tempo suficiente para a atención aos pacientes de maneira adecuada ás súas necesidades e non a cubrir solamente números valeiros de contido que amosar a prensa. Instar a Xunta a estudiar, no caso necesario, a aplicación de incentivos para a consecución do personal necesario para o mantenimento de servicio asistencial, como consta que se fixo noutras áreas sanitarias. E, finalmente, o Goberno Municipal de Ribeira quere amosar a súa disposición de colaborar coa Xunta de Galicia para que Ribeira teña un novo centro de saúde que responda ás necesidades do servizo. No obstante, solicitamos que se teña como prioridade a dotación dos medios humanos e materiais necesarios para levar a cabo as tareas asistenciais. Nada máis. Moitas gracias, señor. Moitas grazas. Quenda do Partido Socialista. Señor Cuartas, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Gostaríame ensinar dúas noticias de hoxe do Diario de Arousa que di que a maioría dos centros de saúde do Barbanza estiveron en algún momento con menos da mitad de médicos. El punto de atención continuada de Ribeira atiende medio centenar de urgencias por la tarde con 2 facultativos. En el centro de salud de la capital barbanzana se llegó a producir algún caso, como ocurrió el lunes de la semana pasada, en el que solo hubo 2 de los 8 médicos. Un centro de salud sin médicos no vale de nada. Podemos querer hacer los que queramos, pero no, si no hay facultativos, si no hay médicos, no se va a atender a los pacientes. Una política basada en el ladrillo no sirve, no se necesitan personas que atiendan a los pacientes cuando un vecino entra y está enfermo, necesita que alguien lo atienda y no tener que derivarlo o tener que entrar sistemáticamente por urgencias. Y esta parece que no es una prioridad para la Xunta. La otra noticia también que me gustaría, también es de hoy, es el Sergas descarta por el momento ampliar el ambulatorio Ribeira hacia el edificio de la Casa do Mar, cosa que, bueno, es una decisión de ellos, pero me sorprende que dice que tiene otras prioridades. Espero que las otras prioridades sean la contratación de facultativos, porque es eso, o sea, 2 médicos para atender a la población de Ribeira, yo creo que cualquiera es consciente de que no es suficiente. O sea, no es una cuestión de ideología o de partido, es una cuestión humana. 2 personas solo no pueden atender a todos los vecinos. O sea, se necesita un refuerzo urgentemente y Ribeira necesita tener un servicio acorde a lo que es. O sea, constantemente eslóganes de amar Ribeira, de querer Ribeira, de Ribeira en el corazón, pero luego, si tienes un problema en el corazón, no tienes quien te atienda. Es importante, a lo mejor, cambiar el eslogan y más médicos, por favor. Los profesionales, además, están trabajando por encima de sus posibilidades y de sus obligaciones. Están haciendo más turnos de los que deberían. El burnout, como se comentaba hasta ahora, está llevando a que a mayores de que tenemos una plantilla reducida, la tengamos más porque van cogiendo bajas a mayores. Por lo tanto, yo creo que lo que se está solicitando no es nada que nos pueda hacer discutir, es que Ribeira esté atendido correctamente. O sea, es que más de 5.000 cartillas en Ribeira no tienen un médico asignado por la escasez de facultativos. Son cosas de humanidad. Nada máis, muchas gracias. Señor Suárez, ten a palabra polo Bloque Nacionalista Galego a señora Betanzos. Boas tardes. O Bloque Nacionalista Galego sempre estuvo a carón das demandas presentadas polos profesionais da sanidade, nas súas reivindicacións polas precarias situacións laborais ás que están sometidas dende o Goberno da Xunta. A falta de profesionais sanitarios no Centro de Saúde de Ribeira é algo que se ven repetindo no tempo.
sen que a Consellería de Sanidade xestionada polo Partido Popular estea facendo algo ao respecto para resolver esta problemática. O BNG, no 2020, ante o Parlamento galego se pronunciaba a favor dunha iniciativa para acabar coas listas de espera na atención primaria e presentar un plan de continxencia co obxectivo de garantir a asistencia tanto na atención primaria como na hospitalaria. A pesar deste e outros acordos tomados a nivel parlamentar, a día de hoxe a Xunta de Galiza co goberno do Partido Popular dista moito de estar poñendo os medios necesarios para solucionar a grave situación da atención primaria en Galiza, a comenzar pola precariedade laboral a que están sometidas, a falta de medios, falta de persoal para cubrir baixas, vacacións ou vacantes, así como o saqueo total por parte do Goberno da Xunta que deteriora cada vez máis o noso sistema sanitario. Que van a decir agora vostedes dende a oposición? Agora que non temos pandemia, a quen lle van a botar a culpa? Esta situación non é nova, ven derivada dos numerosos recortes e da reducción do gasto público levada polo Goberno galego do Partido Popular nos últimos anos. A situación que se está a padecer en Ribeira é un exemplo extremo da desidia das autoridades sanitarias, que conleva consecuencias aos seus profesionales e, sobre todo, para usuarias e usuarios que padecen longas listas de espera, as cales poden chegar a 3 semanas para ter cita ca médica de cabeceira. Vostedes poden imaginar cal é a situación desas veciñas e veciños que carentes de saúde agardan 3 semanas pola cita médica. Non fai moito tempo, estando o PP no goberno de Ribeira, justificaban que non se posicionaban ca veciñanza de Palmeira e Corrubedo porque non buscaban rendimiento político. Agora que están na oposición, van a defender a veciñanza de Ribeira, van a defender as súas demandas. Por que seguen empeñados en defender as siglas do seu partido en lugar da saúde da veciñanza deste pobo? Moitas grazas. Betanzos, quendo do Partido Popular, señora San Pedro, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Ben, dende logo que negar que hai problemas coa dotación de personal sanitario sería renunciar a ver a absoluta realidade. Sin embargo, creo que temos que ser conscientes de que ese non é un problema concreto de Corrubedo, de Ribeira, de Santiago, de Galicia, sino que esta é unha carencia existente no conxunto de toda España, e logo dende a Xunta de Galicia trabállase para poder paliar pois esa problemática e que ademais que por iso se ofertan o 100% das prazas que pon a disposición o Ministerio. Non se pode negar que esas prazas seguen a parecernos poucas e dende logo dende o PP, dende a Xunta de Galicia, lévase tempo pedindo ao Ministerio que acredite máis prazas para as especialidades nas que hai máis carencia de persoal e que ademais flexibilice os requisitos de acreditación das unidades docentes. Dende o Grupo Parlamentario Popular no Congreso dos Diputados presentouse, ademais logrouse a aprobación dunha proposición non de lei na que se propoñían pois esta e outras medidas para mellorar a escaseza da atención primaria. Lástima que ese día o representante do Bloque Nacionalista Galego, señora Betanzos, non se atopase ausente nesa Comisión de Sanidade que aportaba medidas positivas e que además solicitan hoxe vostedes aquí e que verían pois mellorada a calidade asistencial dos ribeirenses e, polo tanto, de todos os galegos, pero que o goberno galego non está de brazos cruzados nin está parado ante esta situación agardando a que outros que de verdad que teñen pois esa potestade fagan o traballo que lle corresponde, sino que tamén fai o posible por actuar dentro do seu ámbito competencial. A Xunta puxo en marcha a legislación de medidas extraordinarias para impulsar esas plazas de difícil cobertura que se solicitan nesta proposición a que vostedes pois fan referencia e que ademais afectan ao Centro de Saúde de Ribeira. Permítanlle recordarlles que no Parlamento de Galicia, o que agora piden estas medidas de plazas de difícil cobertura, mentras o Partido Popular as propoñía, o PSDG e o BNG votaban en contra. Eu agardo que saiban recoñecer vostedes que esas medidas eran positivas para Galicia e, polo tanto, tamén para o noso Concello, que era un dos implicados, porque non era tan difícil de comprobar, porque ne suscriben esta iniciativa, que cunha simple búsqueda na web do Sergas comprobarían que as prazas do Centro de Saúde de Ribeira xa se ofertaron como plazas de difícil cobertura e, ademais, recualificándoas como FEAP na categoría profesional creada para os médicos de familia
de prazas de difícil cobertura. De verdade, eu son consciente, creo que o novo conselleiro así o fixo saber en algunha das súas intervencións, de que queda moitísimo traballo por facer, de que hai que optimizar os recursos, de que hai que traballar, pois, dende logo, con ese diálogo cos representantes dos profesionais da saúde, e que, dende logo, a sanidade galega é única no mundo, pois, gracias a ese factor humano que a sostén, gracias a toda esa xente que traballa todo o día na nosa sanidade, máis de 43.200 personas, 7.000 máis que en tempos do bipartito, dende logo nunca o Sergas tivera tantos profesionais como hoxe. E ademais eu creo que da sanidade galega tamén hai datos que avalan que non é tan mala como a pintan algúns. Según o CIS, Galicia é a segunda comunidade autónoma que mellor valora a súa sanidade, 10 puntos máis da media nacional. Os galegos, ademais, somos os españois que menos respondemos que a sanidade funciona mal e valoramos o Sergas cun 6,58 sobre un 10, eso é unha das notas máis altas de toda España. Pois ben, eso son datos do CIS, pero que tamén hai datos dos galegos. Os galegos falaron alto e claro 18 de febreiro e con un 50% casi do voto avalaron a xestión de Alfonso Rueda e, polo tanto, o traballo e o esforzo que se fai dende Galicia para mellorar un servicio como é a sanidade, un servicio primordial para os ribeirenses e para os galegos. E mire, se en Ribeira a xente avalou estas políticas de esforzo na sanidade que, dende logo, hai que mellorar e somos conscientes e decimos que a boca ben grande que hai que mellorar, que en Ribeira un 50% casi da población avalou estas políticas, señor Suárez Puerta, e un porcentaxe bastante máis baixo avalou o que é o seu partido. Algúns importaránnos poucos a sanidade, pero polo que vexo a xente aínda cree que a outros lles importa moitísimo menos. Polo tanto, eu creo que Partido Socialista BNG, eu tamén lles invito a que vostedes falen co seu goberno en Madrid, que faciliten as cousas dende o Ministerio, que faciliten pois eses requisitos e que flexibilicen o que é pois poder sacar máis prazas para que se poidan cubrir. Dende logo, eu creo que en Galicia van a topar un goberno que a man tendida, igual que atopan pois aquí unha oposición que a man tendida para poder seguir facendo fronte pois tamén a eses deberes en materia de sanidade que ten este executivo local. Eu creo que os datos están aí. En Galicia nunca se invertiu tanto como este ano, vanse a invertir 50.070 millóns de euros e, polo tanto, eu creo que eso tense que ver mellorado e ten que redundar, dende logo, pois en toda esa capacidade de mellora que ten a nosa sanidade, que, dende logo, é única no mundo e creo que a nosa xente pois merece todavía ser mellor tratada cando ten problemas de saúde. Todo o noso apoio, dende logo, para esa sanidade pública que como digo, ten que seguir mellorando, pero creo que se fixo moito, hai moito que facer e precisamos tamén da colaboración do Goberno do Estado para seguir facendo cousas que moitas das que propoñen aquí xa se están facendo, como ben digo. Nada máis e moitas gracias. Grazas. Quenda de réplica, señor Furones, ten a palabra. Señor alcalde, perdón. De acordo ao artigo 112, gustaríame solicitar que haya unha segunda rolda para poder debatir o punto. Bueno, señor Suárez, normalmente as quendas fan unha única réplica. Se solicitase algún grupo ao alcalde, poderá proceder a unha segunda rolda. Consumida esta, o alcalde pode dar por rematada a discusión. Se o señor secretario non o entende mal e o alcalde o permite, gustaría meter unha segunda rolda. Sí, pero normalmente no pleno faise unha única rolda. Señor Furones. Muchas gracias. Bueno, no sé dónde sale el número de 49.000 médicos, porque esto que es la estadística del Ministerio de Sanidad, ¿no? Dice que en España somos un total de 172.157 médicos que trabajamos, y me incluyo como uno de ellos, en el Sistema Nacional de Salud, de los cuales en Galicia trabajamos 9.785 y en los equipos de atención primaria 2.231. Lo que no habla es de que un 25% de esos médicos tienen más de 65 años, un 35% más de 60, y hay 1.700 médicos trabajando en el Sistema Nacional de Salud, en el territorio gallego, que tienen más de 70 años. Es cierto que se cubren el 100% de las plazas formativas del MIR, pero no es menos cierto que estamos también por debajo de la media nacional en cuanto a médicos por cada 100.000 habitantes. Esto es una situación que ya se vio prepandemia en el año 2015, cuando ya se convocó la manifestación multitudinaria que todos vimos en Vigo en su momento. En el 2020, con la COVID-19,
Las organizaciones médicas tenían la esperanza de que hubiera algún tipo de refuerzo, que no se produjo. Es cierto también que durante todos estos años anteriores del gobierno del señor Núñez Feijóo las contrataciones estuvieron congeladas y no se contrató a nadie, que más de la mitad de los médicos tienen que exceder de sus jornadas para poder atender a los pacientes que tienen programado, que 6 de cada 10 centros de salud no tienen pediatra, que se trasladan muchas veces las competencias al Ministerio o las culpas al Ministerio cuando, bueno, pues algunas evidentemente son directamente derivadas de las áreas sanitarias. Y también es cierto que en el 2022 el antiguo consejero, don Julio García Comesaña, decía que no podían ofrecerle más trabajadores, pero sí que podían retribuir su esfuerzo. Eso esperamos que haya contribuido mucho a resolver la situación. También es verdad que en el 2022 se aprobaron una serie de medidas extraordinarias, como fueron las plazas en propiedad, que se asignaban a, bueno, pues a los que iban acabando el MIR, como quien dice. Y no es menos cierto tampoco que en muchos casos nos encontramos con puntos de atención continuada que han tenido que ser atendidos por enfermeras, mientras que el Sergas pedía un esfuerzo a estas que se veían obligadas a derivar a los pacientes a los servicios de urgencias por precisamente necesitar de un facultativo que estuviera pendiente. La Xunta dice que faltan facultativos, pero no falta presupuesto. Los sindicatos hablan de precariedad y de malas condiciones. Y al final, bueno, hay una pequeña luz al final del túnel. Y es cierto que tenemos un nuevo consejero que afortunadamente es médico y que reconoce que estamos por debajo de la media. Queremos que esas medidas que él dice de hacer que las plazas sean atractivas para los puestos de trabajo, que estén bien remunerados y que no sean hostiles para estos trabajadores, pues contribuyan a que pasemos de esta situación, que es el gráfico de médicos por comunidades autónomas, en la cual Galicia se ubica aquí, pasemos con un poco de suerte a alguna de estas otras comunidades que nos superan por tanto. Muchísimas gracias, sin nada más que añadir. Gracias. Gracias, señor Furones. Ben, a mí sorpréndeme, non, algunhas declaracións que fixo o vocero do Partido Popular, como que o problema dos médicos é un problema do Estado. Vostede sabe que a atención primaria e a sanidade é unha competencia transferida á Xunta de Galiza? Porque é que é unha cuestión que chama a atención, non? Ou, por exemplo, fala vostede do bipartito, é que xa pasaron 15 anos, señora San Pedro. Van seguir falando do bipartito até cando? Até dos 3100 anos? Ou pasaron 15 anos. Creo que o problema non ven de cando houve un goberno bipartito. E con respecto ao que vostede dicía das eleccións, efectivamente, os galegos e galegas revalidaron ao Partido Popular á frente da Xunta de Galiza, pero iso non implica que poidan vostedes facer o que lles dé a gana. Non creo que ter un bo resultado electoral implique castigar a poboación a non ter médicos, nin defender aos veciños e veciñas, neste caso de Ribeira, para que poidan ter un centro de saúde con médicos sanitarios suficientes para non ter que agardar pois máis de 2 semanas para acudir ao médico de cabeceira, non? Falaban antes os integrantes do goberno municipal, é que vostedes non están a carón da veciñanza cando máis a precisan, porque a veciñanza outro día reclamaba, non? Non pedía privilexios, pedía ter médicos cando son necesarios, é dicir, cubrir o cadro de traballadores do Centro de Saúde de Ribeira, igual que facían os veciños e veciñas de Corrubedo no seu día ou os de Palmeira. Eu creo que debemos estar á altura do que nos demandan os veciños e veciñas, e creo que aquí estamos para representar os veciños que nos votaron e, por tanto, a pesar de que haxa veces que haxa que defender a eses veciños por riba das siglas, hai no que facer. Dende logo, este goberno está o facendo. Agardamos que vostedes tamén o fagan, non? Pasamos logo a votar esta proposición presentada conxuntamente polo BNG, PBB e PSOE, instando sobre a necesidade de dotar o persoal médico suficiente o Centro de Saúde de Ribeira. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado daquela por 11 votos a favor e 10 abstencións. Pasamos ao punto quinto, que é unha moción presentada por dona Ana Isabel Barreiro Rego sobre xestión e tratamento de residuos téxtiles no Concello de Ribeira. Ten a palabra. Alcalde, moi boas noites a todos e a todas. Pois ben, o pasado mes de marzo levábamos a un pleno unha iniciativa na que se solicitaba o... Non sei se me escoitase, non? Sí.
o Concello de Ribeira que se comenzase a aplicar a normativa que a disposición adicional cuarta da Lei 9/2017 de contratos do sector público ponía a disposición dos mesmos. Tratábase de aplicar a figura dos contratos reservados na que obligaba as administracións públicas a reservar ao menos unha porcentaxe do importe global de determinados contratos ou de determinados lotes dos mesmos a centros especiais de emprego, de iniciativa social e a empresas de inserción. A iniciativa levada polo Grupo Popular pois resultou aprobada por unanimidade de todos os grupos da corporación. En liña con todo isto vai esta iniciativa que presentamos a este pleno do mes de maio e que ten un carácter moi marcado social e medioambiental. Ademais disto, compre saber que o Goberno Central impulsou o proxecto de residuos solos contaminados para unha economía circular, que foi recentemente aprobado no Congreso en abril do ano 22. A disposición 19ª da Lei 722, que así se denomina esta lei, fala de que os residuos e solos contaminados para unha economía circular obriga as administracións públicas a adxudicar ao menos o 50% do importe do servicio de recollida, transporte e tratamento de residuos téxtiles a través de contratos reservados. Nesta lei tamén se dispón que os residuos téxtiles son responsabilidade das entidades locais, os concellos, as mancomunidades. E, polo tanto, os concellos deberán establecer unha recollida separada de, entre outras fraccións, os residuos téxtiles antes do 31 de decembro do 2024, que entraría en vigor en xaneiro do 25. Esta lei establece a destrucción e eliminación de residuos mediante o depósito de vertedoiros de excedentes non vendidos de produtos non perecedeiros como os textís. Compre lembrar tamén que na súa tramitación, e isto é unha parte que a mí me gustaría recalcar da iniciativa, da esencia da miña iniciativa, que na súa tramitación un grupo de asociacións galegas de empresas deste sector presentaron unha emenda de adición na que propoñen engadir un novo artigo nesa disposición que xa falamos, que establecía de maneira preceptiva a obligación das administracións de adxudicar a xestión dos residuos téxtiles a través de contratos reservados para empresas de inserción e centros especiais de emprego de conformidade ca disposición adicional cuarta que antes nomeei. De feito, por dar algúns datos, en 2021 recolléronse de xeito selectivo 897.091 toneladas de residuos téxtiles, dos que o 64% foi a cargo de empresas e entidades de economía social, un 6,3 máis co ano 2019. Polo que o propósito é salvaguardar da competencia agresiva a un sector digno de protección, preservar de xeito xusto os principios de concorrencia competitiva e seguir proporcionando a toda a sociedade o valor social e ambiental engadido. De feito, a min gustaríame achegar, iso direi despois por mail, uns criterios que me fixeron chegar algunhas das empresas sociais cas que tuve en contacto, hoxe mesmo falei con algunha, para que, se o Concello de Ribeira en próximas adxudicacións, as tivera en conta, porque así mo fixeron chegar estas entidades. As empresas de inserción e os centros especiais de emprego de iniciativa social non só xeran un beneficio ambiental importante, especialmente na reducción de emisións, senón tamén beneficios sociais como a xeración de emprego e a inserción laboral, que xa falamos en outras ocasións aquí neste pleno. Consideramos que se deben dar pasos neste sentido, xa que o téxtil é un sector de grande importancia en España e particularmente en Galicia, pero que ademais tamén é importante xerador de residuos cun valor potencial para ser incorporados de novo ciclo productivo. E por dar algunhas informacións, algúns datos de carácter informativo, mentres que a población crece e multiplícase por 2, os téxtiles multiplícanse por 4. De feito, a huella de carbono que aumenta anualmente a roupa é dun 2%. E calcúlase tamén que en España hai 990.000 toneladas de téxtiles que van a parar a vertedoiros cunhas tasas de reciclaxe de téxtil moi baixas, nun entorno do 10 e do 12% de residuos téxtiles. Por lo cal, eu creo que con todos estes datos que damos e ademais cos datos que aparecen na iniciativa, creo que podo acadar o consenso dos aquí presentes. Compre lembrar tamén... Barreiro, ten que ir rematando. Sí, ben. Por todo isto, paso a ler o petitum, a parte resolutiva da miña iniciativa.
instar, dentro do Grupo Municipal do Partido Popular de Ribeira, ao Concello de Ribeira a cumprir a Lei de Residuos dos Solos Contaminados para unha economía circular, na que se amosa a proposta presentada polo Sonegués e incorpore a modificación normativa que sexa preceptiva para obligar as administracións públicas a adxudicar a xestión dos residuos téxtiles a través de contratos reservados para empresas de inserción social, empresas de economía social, de conformidade coa disposición adicional cuarta da Lei 9 de 2017 de 8 de novembro de contratos do sector público e cumprindo tamén a disposición adicional 19ª da Lei 7 do 22 do 8 de abril de residuos e solos contaminados para unha economía circular que obriga a administración pública a adxudicar ao menos o 50% do importe do servicio de recollida, transporte e tratamento dos residuos téxtiles a través de contratos reservados e a iniciativa sobre os contratos reservados presentados o mes pasado neste pleno. Pola miña parte nada máis. Moitas gracias. A señora Barreiro. Señor Puerta, polo Partido Socialista. Ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Últimamente os señores do Partido Popular parece que escriben as cousas desde Madrid, só fan referencia ao Congreso, ao Parlamento, ao Senado. Eu non entendo por que sistemáticamente membros do Partido Popular interrompen. Non costará tanto. A min tampouco me gusta o que di vostede, pero estou aquí calado. Entras fala, por favor. Que non é difícil, é unha cuestión de querer. Por favor, señora Barreiro, non entren en diálogo. É imposible. Me deixe, por favor. Vamos a ver. En primeiro lugar, o artículo 25.2 da Lei 7/1975, Lei Reguladora de Bases de Réxime Local, dispón que os municipios exercerán como competencia propia a xestión do ambiente urbano, incluindo o tratamento dos residuos sólidos urbanos e a protección contra a contaminación conforme a regulación que desta materia se conteña. Ademais, no artículo 26.1 di, en esencia, que Ribeira, neste caso, por pasar de 20.000 habitantes, ten a obrigación de levar a cabo esta prestación. Tendo en conta isto, a Lei 7/2022, da que vostede fai mención, permite que esta competencia pode ser exercida directamente polo Concello, mediante unha sociedade municipal ou indirectamente mediante unha concesión de servicios. Aquí nos encontramos a principal diferencia entre a súa postura probablemente e a miña. Vostedes abogarán porque se leve a cabo unha concesión de servicios, porque máis ou menos é o que viñan facendo, levar a cabo concesións de servicios e darlle este préstamo a alguén. Ben, eso dudaba hasta ahora. O que pasa que, como xa nos dixo, que xa se puseron en contacto con vostede determinadas empresas, pois xa o teño máis claro. Vostedes abogan porque aquí se faga un contrato de concesión de servicios, pero hasta o de agora, en Ribeira se recollía tamén roupa, recollía, creo que era Cáritas, non? Que non estaba recollendo roupa. Non sei se non fai un bo servicio ou non queren que sigan facendo ese servicio, ou gostaríame tamén que podera explicarme esa parte. Ben, de todas formas, basicamente, como a situación dirímese entre a creación dunha sociedade municipal ou crear a concesión para que isto leve a cabo unha empresa, nos abogamos, como sempre, pola municipalización. Polo tanto, xa ten clara a miña postura. Nada máis, moitas gracias por deixarme falar, señora Barreiro. Grazas, señor Suárez, que anda do Partido Barbanza Independiente. Señora Redondo, ten a palabra. Boas tardes a todos e todas. Pois a miña resposta á moción presentada pola señora Barreiro, quería expoñer que esta labor tan importante dos residuos téxtiles no noso Concello é levada a cabo dende o ano 2017 por unha asociación sen ánimo de lucro como a Cáritas Diocesanas, a cal fai unha gran labor, podendo así reutilizar eses residuos téxtiles, aínda que as que estén en bo estado, para a xente que o precise. Non sería moi coherente pola nosa banda encomendarlle esta labor a unha empresa privada a cal supoñería un gasto de maiores para todos os habitantes deste Concello, o cal xa está facendo agora mesmo unha asociación sen ánimo de lucro. Ademais, gustaríame destacar a colaboración de Cáritas Diocesanas, que non só axuda á xestión eficiente dos residuos téxtiles, senón tamén que promove a solidaridade e o apoio comunitario. Esta sinerxia
Esta sinerxia permite que todos os recursos cheguen ás persoas en situación de vulnerabilidade, mellorando así a súa calidade de vida e fomentando unha economía circular sostible. É fundamental recoñecer o valor engadido que achegan as organizacións sen ánimo de lucro, que operan cun enfoque orientado ao ben común, priorizando así o impacto social sobre o beneficio económico. Neste sentido, a nosa alianza con Cáritas Diocesanas non só é beneficiosa desde o punto de vista económico, senón tamén social e ético. En conclusión, considero que a moción da señora Barreiro, aínda que está ben intencionada, non só se alinea cos intereses actuais da nosa comunidade, nin cos principios de sustentabilidade e solidaridade que promovemos. Polo tanto, seguimos apoiando e fortalecendo a nosa colaboración con as diocesanas, garantindo así unha xestión responsable e humana dos residuos téxtiles. Mais nada, moitas grazas. Grazas, señora Redondo. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Alberto, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde, moi boa tarde e noite xa, case a todos. Ben, como xa dixeron os meus compañeros, efectivamente, actualmente no Concello de Ribeira xa contamos cun servizo de recollida de residuos téxtiles e roupa de segunda man que se presta por parte da ONG Cáritas. Quero aproveitar a ocasión para darlle tamén os parabéns, non, e o noso agradecemento por ese devantido labor, xa que están facendo un traballo encomiable para darlle esa saída a esa roupa que xa non empregamos. Cáritas ten distribuídos polo municipio diversos contedores de cor vermella nos que a poboación pode depositar a roupa que xa non emprega. Esta roupa é recollida por unha empresa de inserción social e trasladada a puntos onde logo a clasifican e se reciclan, axudando deste xeito ás persoas que máis o precisan e favorecendo a súa vez un modelo de economía circular que pali os impactos ambientais negativos que xera o mundo téxtil, posto que a pegada de carbono, como ben dixo a señora Barreiro, pois é impresionante, non? Como ben dicimos, esta recollida e posta en valor faise por unha empresa de inserción social, polo que a limpeza, arranxos, distribución e comercialización realizan a persoas que se atopan en risco de exclusión. En Ribeira, os responsables da ONG Cáritas están moi contentos co traballo, e a razón pola que imos a votar en contra. Cáritas, desenvolve esta cuestión e está no facendo segundo os seus propios datos. Esta labor permite aforrar 56 millóns de litros de auga e evita a emisión á atmosfera de case 700.000 toneladas de dióxido de carbono. Nada máis, moitas grazas. Quenda de réplica, señora Barreiro, ten a palabra. Moitas gracias, alcalde. Bueno, eu penso que vostedes non entenderon nada da iniciativa. Non se trata de quitar a labor nin de facer ningunha folla aparte da labor que fai Cáritas, todo o contrario. Isto está tratada e consensuada con Cáritas. De feito, hoxe mesmo falei con eles e a iniciativa parteu das empresas que levan Cáritas, tanto como a roupa como a Fundación Cadisán. Simplemente lamento que vayan a votar a favor, xa pola súa parte, porque están votando a favor de moitas entidades de iniciativa social. Non é unha empresa privada, señor Redondo, non é ese o espírito desta iniciativa. Trátase precisamente de blindar o servicio que fan Cáritas, que fai a Fundación Cadisán, que fai a roupa, que é outra entidade de carácter social, e todas as entidades de carácter social non son empresas privadas, son empresas que son ONGs sin ánimo de lucro. Ese é un dos criterios. E señor Suárez Puerta, respondo yo mismo, non é unha empresa privada. Os criterios que aquí se presentan son criterios basicamente non económicos, sino sociais, que non se primen nos contratos precisamente reservados os criterios económicos, que se primen criterios sociais para as persoas que usted tanto di que lle importan, pero agora nin lle importan tantas persoas, nin a usted, tampouco da señora de BNG, nin as persoas, nin o medio ambiente, porque se van a votar en contra desta iniciativa, lamento profundamente. Lamento profundamente. Non entenderon absolutamente nada. Este contrato fixos en Santiago, foi un dos pioneiros, pode falar a súa señora homóloga que lle pode informar ampliamente. Non se trata de levantar o teléfono e chamar a unha entidade. Trátase de ver experiencias que hai en outros concellos que precisamente están traballando con estas ONGs, non empresas privadas, ONGs, que o seu obxectivo fundamental é velar polas persoas que son máis vulnerables e que non teñen encaixe na sociedade e no mercado normal, no mercado laboral. Isto
blindaría a ese tipo de xente. Blindar contratos reservados para empresas de iniciativa social. Desto vai a miña iniciativa, non de empresas privadas, nin de tirar o que xa está feito, nin de que ese convenio, que por certo ese é un convenio que se fixo fai moitos anos con Cáritas, que non é de Cáritas de aquí, que é Cáritas de Santiago, Cáritas Diocesana, que a Cáritas de aquí depende de Cáritas Diocesana de Santiago. Non se trata de eso, se trata de blindalo. Desde a súa recollida, o seu transporte hasta a súa xestión. Se non entenderon eso, pois eu lamento. Pola miña parte, nada máis, moitas gracias. Grazas, señora Barreiro. Pois imos votar a proposición presentada por vostede sobre a xestión de tratamento de residuos téxtiles no Concello de Ribeira. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Non hai. Queda daquela rexeitada por 11 votos en contra e 10 a favor. Pasamos á votación, perdón, á proposición número 6, presentada por dona María José San Pedro Fernández sobre vertedores incontrolados. Ten a palabra. Boas noites, moitas gracias, alcalde. Perdón, señor Vidal, ten a palabra. Boas noites, compañeiros, compañeiras. Dende o Grupo Municipal Popular vimos albiscando nos últimos meses a proliferación de vertedores incontrolados no noso Concello. Isto supón un grave problema ambiental e de saúde pública, así como unha deixadez e unha degradación na imaxe da nosa cidade. O pasado mes de marzo denunciamos o depósito de residuos por parte do Goberno Municipal convertendo en vertedoiro unha finca situada en Deán Grande, a que se atopa alugada co fin de adicala a aparcadoiro veciñal. A día de hoxe, a metade do solar segue inutilizado e cheo de residuos sen recoller, causando un malestar entre os veciños. É obriga do Goberno Municipal, do mesmo xeito que o é para calquera empresa ou particular, contar cun xestor autorizado á hora de desfacerse dos restos de escombros, de obras ou materiais e utensilios que sexan reiterados de calquera espazo por atoparse en desuso ou en malas condicións. Paseando polo noso municipio é fácil, como adiantábamos, atopar restos de obras, plásticos, botes de pintura, etc. E son ben coñecidos algúns puntos negros, como pode ser a zona de Couso, onde recentemente, paseando, atopábamonos unha boa cantidade de elementos anteriormente referidos. Bordeando a parroquia de Aguiño, tamén se pode observar como nos arredores da zona coñecida como de Marza se atopa unha montaña de escombros, ademais de un risco contaminante para o entorno. Estamos a falar dunha zona cun alto valor paisaxístico na que debemos, como no resto, preservar a súa limpeza e evitar o impacto visual tremendamente negativo que transmite dita imaxe. Deberá ser unha obriga legal, pero tamén moral, a de facer unha boa xestión dos residuos urbanos que se teñen que desbotar, pero de seguro que a imposición de sancións ou o incremento de vigilancia axudarían a unha mellora da situación actual, especialmente nos coñecidos como puntos reiterados desta problemática. Mais é importante que sexa a administración local a que sempre decimos é a máis cercana aos cidadáns, a que debas dar exemplo do bo facer. En este caso, debe comezar o Goberno Municipal por facer un bo uso de todos os residuos que deben reciclarse de xeito especial polas características e mesmo a perigosidade que supoñen certos materiais. Non pode ser imaxe de un concello serio comprometido co medio ambiente a de vehículos municipais vertendo escombros en recintos municipais e deixándoos en desuso ou mesmo abandonando, como se poido ver recentemente, todo tipo de elementos impropios en solares de uso comunal. Dende o Grupo Municipal Popular confiamos nunha Ribeira que camiñe cara a unha mentalidade máis verde e máis sostenible, afondando na concienciación e na prevención, pero tamén na vigilancia e no castigo a quen non o compre. É importante que ese exemplo parta dende a propia casa de todos, na que non só se debe presumir do haber senun, especialmente do facer. Por todo isto solicitamos o control riguroso por parte do Executivo local de manter unha reciclaxe correcta cos residuos xerados pola propia Administración nas labores diarias, a retirada de todos os vertedoiros incontrolados identificados a maior brevidade, xa que supón un perigo medioambiental así como unha degradación da imaxe paisaxística e ambiental do noso Concello.
a posta en marcha dun plan de prevención e sensibilización que conte cunha intensificación da vigilancia nos puntos reiterados de vertidos incontrolados co obxectivo de identificar aos infractores e aplicar as accións sinaladas na normativa reguladora, así como a posta en marcha dun plan de prevención e sensibilización que axude a erradicar en orixe esta problemática. Por meu parte, nada máis. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Vidal. Ten a palabra o señor Suárez Cuarta polo Partido Socialista. Moitas gracias, señor alcalde. En esencia estamos de acordo no que propoñen, pero un par de detalles. Na zona de Deán Grande, según me comentaron, o que se está facendo é un acopio de materiais para encher o que é a parte do paseo, porque está baldeiro o que hai na parte interna. Entonces o que se está facendo é con refugallos de outras obras facer unha acumulación empregando estos restos de outras obras para conseguir arreglar o paseo que quede correctamente recheo. O sea, unha vez se faga esta actuación, en principio nesa parte non debería haber máis. Se non estou equivocado, tamén na zona da Guiño ahora mesmo se está levando a cabo unha actuación na zona do muelle que ven derivada tamén parte de o que era Edusi, que se planteou polo goberno anterior e que se está finalizando ahora mismo, e polo tanto tamén ese tipo de refugallos se van a ir eliminando paulatinamente. Bueno, no de o goberno comprometido co medio ambiente, gustaríame que non sea un momento cando había algún tipo de vertidos na praia de Coroso, o foran cando lles tocou, pero non o foron. Pero sí, en esencia, evidentemente, se alguén ten a mal ir e tirar as cousas onde non debe, pois haberá que intentar sancionalo. Ahora a policía que temos é a que temos, chegamos hasta onde chegamos. Nada máis, moitas gracias. Señor Suárez, quenda do Partido Barbaza Independente, señora Redondo, ten a palabra. Bueno, en resposta ao das obras que ben dicía o señor Suárez Puerta, corroboro o que di ele en todo momento. De feito, o recheo de Ajiño, o que é no recheo de Ajiño se está utilizando para facer o próximo club de remo que vai a ser executado próximamente. Considero sinceramente, xa non só porque sea a miña área, máis a da señora Antía, que estamos abordando bastantes puntos críticos que hai no noso concello de vertidos incontrolados. Ata a data, xunto cos empregados de Urbaser, solventamos bastantes puntos, pero aínda así somos conscientes de que temos que solventar moitos máis, xa que persisten continuamente. Pero tende moi claro que seguimos traballando incansablemente para solucionar cada un deles. En relativa á iniciativa para mellorar as eficiencias na reciclaxe, pudemos poñer en marcha novos programas educativos destinados para concienciar a poboación sobre a importancia de separar os residuos de forma adecuada. Así mesmo estamos a investir cada vez máis en lograr unha mellor xestión de residuos e máis sostenibilidade eficaz. É esencial resaltar a colaboración da comunidade neste esforzo. Sen o compromiso dos cidadáns de Ribeira sería moi complicado avanzar, por iso desde aquí tamén lle dou as gracias. Seguiremos promovendo campañas de sensibilización e facilitando accesos a puntos de recollida selectiva para que todos podamos contribuir activamente á preservación do medio ambiente. Agradezo a intervención do señor Vidal, pero tamén o seu interese neste tema crucial para o noso futuro. Estamos abertos a seguir traballando en conxunto e recibir suxestións e colaborar todos cos sectores para garantir así unha contorna limpa e saudable para as nosas futuras xeracións. Bueno, enseño-vos en referencia ás fotos que aportases na moción. Hoxe enseño-vos como están efectivamente para o Club de Remo. Estou falando do Laguiño. Están demoendo todo para poder facer despois un recheo no Club de Aguiño. Vale, máis nada, moitas gracias. Moitas grazas, señora Redondo. Quenda do Bloque Nacionalista Galego, señora Alberte, ten a palabra. Sí, moitas grazas. Ben, efectivamente, como ben dixemos xa en sesións plenarias pasadas, os materiais que se atopan no aparcadoiro do Caramecheiro sitúanse ali dun xeito temporal, vale? Van a ser empregados para facer o recheo
do oco existente que hai debaixo do paseo marítimo de Coroso. Como comprenderán, esta acción é prioritaria, posto que un baleiro aí pode supor un accidente nefasto para a veciñanza que ninguén querería, non? E, bueno, ademais, pois permítenos aforrar en custos, que tampouco estamos para tirar cos cartos. Sentimos, de todos xeitos, que a veciñanza nas inmediacións desta zona, pois, bueno, estea inqueda, non, pola falta de prazas nese aparcadoiro, mais, remito modito, é unha cuestión temporal. Eu, a verdade, que como concelleira de Medio Ambiente estou moi contenta de que estén xa, por fin, preocupados pola sostenibilidade e por ser máis verdes, non? Agardo tamén que estén preocupados por estes criterios cando falemos de espolio eólico, pesca sostible, crise dos pellets ou, por exemplo, en temas de impacto que xera a moda sostible, pois están, por exemplo, tamén as xornadas, os puntos de intercambio de roupa, supoño que coñecerán, e senón eu, sen ningún problema, yo explico logo a rematar a sesión. Ceñíndome ao punto, con respecto a que expoñen sobre os vertedouros incontrolados, por suposto que estamos totalmente de acordo, non? A ninguén lle gusta, pois, ver iso, non? Vivindo no lugar privilexiado que vivimos, pois, ver ese tipo de contaminación, xa máis alado do feísmo paisaxístico que causa, non? É unha problemática xeral que deriva, na maior parte, dunhas malas praxes dos particulares, que teñen pouca conciencia ambiental, o mellor, e pouco tamén, por desgraza, como xa dixen, pois amor polo lugar tan privilexiado que habitamos. Como lembranza tamén para a veciñanza que aquí nos está escoitando, existe un punto limpo, gratuito, no cal poden achegar os residuos xerados de diversas accións, tanto os residuos voluminosos como os residuos máis pequenos, as pilas ou bolígrafos, maquillaxe, bueno, hai un montón de pequenas cousiñas que ao mellor tiramos á fracción resto que non son pois as axeitadas para tirar ali. Mais, a lo delo, comprometémonos, por suposto, a facer fincapé na concienciación ambiental, podemos facer campañas de sensibilización cidadá e tamén podemos facer, pois, ter maior vixiancia neses puntos que comentaban, vulnerables, pois, por parte da Policía Local, a ver se así se consegue crear conciencia e evitar máis este tipo de malas praxes da veciñanza. Moitas grazas. Alberto, que anda de réplica, señor Vidal. Moitas gracias. Bueno, en primer lugar, estar agradecido de que todos estén en concordancia con esta proposición. Solo recalcar dúas cousiñas. Unha é que eu vexo normal que os escombros hai que traslados dun lado a outro, pero aquí falamos máis aló. Aquí falamos de documentos gráficos nos cais un vehículo deste concello se ve tirando plásticos e outros contaminantes, que é o que nós queremos evitar nun futuro, é que estén máis atentos a eso. Por outro lado, agradecerlle que todos voten a favor, simplemente nada máis. Moitas gracias. Pois pasamos á votación deste punto, que é a proposición presentada por o Partido Popular sobre os vertedouros encontrados. Votos a favor? Grazas, aprobada por unanimidade. Pasamos xa ao punto sétimo, dar conta do informe de morosidade e o período medio de pago. Como teñen no expediente, para coñecemento de todos os presentes, pois estamos actualmente nun período medio de pago de 21,58 días. Teñen o punto 8 de adaptación de decretos da alcaldía, que tamén consta no expediente, mocións de urxencia non hai, e pasamos aos rogos e preguntas. O primeiro deles tamén é do señor Vidal, a quen lle cedo a palabra para que poida formulalo. Gracias de novo, señor alcalde. Bueno, dentro do Grupo Municipal do Partido Popular sabemos que os invernos do noso municipio son duros climatolóxicamente, con fortes choivas e fortes ventos, o que leva que moitas veces os accesos ás nosas praias se vexan afectados por estas inclemencias meteorolóxicas, deixando grandes desniveis e incluso sacando á vista rochas que dificultan o acceso a ditas praias. Como no caso que traemos a continuación, axuntamos imaxes do acceso á Praia dos Mosqueiros, que xa este grupo é coñecedor de anos atrás que o acceso queda un pouco perigoso despois do paso de inverno, que arrastra a area e deixa un gran desnivel entre a rampa e a area da praia, e incluso sacando á vista, como antes mencionábamos, rochas. Este grupo, cando estaba no goberno, todos os anos, antes do comezo da época estival, facía unha revisión de ditos accesos e o seu arranxo, polo que rogamos
En primer lugar, o arranxo do acceso á Praia dos Mosqueiros, xa que é o principal acceso á praia dos pais cos seus cativos e cativas. Revisión do acceso dos restos dos arenais do noso municipio e, no caso de ser necesario, o seu arranxo. Nada máis, moitas gracias. Señor Vidal, ten a palabra o señor concelleiro de Obras, Xavier Vidal. Boa tarde, grazas, señor alcalde. Sí, tanto o acceso aos mosqueiros como os outros accesos que haya ás praias que estean así, pois, non estexan logo, pois, que falten tábuas ou así, pois vamos a proceder ao seu arranxo. Grazas. Señor Vidal, rogo da señora Isabel Barreiro Rego, ten a palabra para poder formulalo. Gracias, alcalde. Boas noites de novo. A limpeza e desbroces é unha demanda constante solicitada polos veciños e veciñas de Ribeira. Neste caso, pois, imos a falar dunha demanda histórica que é a limpeza do río Listres e do río Pasariños na parroquia de Aguiño. O cal, como digo, era unha reclamación constante cando estábamos na oposición, pero agora, cando goberna o BNG, pois, esta demanda deixou de ser unha prioridade, esfumouse. Polo exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular presenta o seguinte rogo: demandar do Goberno tripartito de Ribeira a limpeza e desbroce do devandito río nos tramos denominados urbanos, competencia exclusiva do Concello e xestión as autoridades pertinentes a Augas de Galicia para levar a cabo a limpeza total do río Listres, nos tramos tamén denominados non urbanos, no seu caso a declaración responsable que permite facer esta limpeza sin necesidade de ter autorización para levar a cabo a devandita limpeza. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas. Para a resposta, o señor Mariño. Señor Barreiro, vamos por partes. Por una parte, agradecer su preocupación por la parroquia de Aguiño, pero también le recuerdo que usted hasta hace unos meses era miembro del Gobierno municipal. Primero le informo que este Gobierno está haciendo todos los trámites para que Aguas de Galicia cumpla con su labor de limpieza, por lo menos en lo que le corresponde, y segundo, este Gobierno ha pedido autorización también a Aguas de Galicia para que en el caso de demora desde el Concello se proceda a efectuar la limpieza de este río. De todas formas, señora Barreiro, en este momento tenemos todo preparado para que en el momento que en el caudal del río lo permita se proceda a la limpieza desde Braña do Muro hasta el final, hasta donde se pueda hacer. Pero mire usted, me causa sorpresa y a la vez me encanta su pregunta porque usted ha estado 4 años en el Gobierno de Ribeira y sabe cuál ha sido la última vez que se ha procedido a limpiar dicho río. Le voy a responder desde que un servidor, y yo voy a hablar en primera persona, ha dejado el Gobierno del señor Ruiz hace 8 años y 11 meses, no se ha vuelto a limpiar. Es más, conmigo en el Gobierno municipal, aunque queda mal hablar en primera persona, se limpiaba todos y cada uno de los años de esos 4 años que he ejercido y he formado parte de ese Gobierno. Hemos tenido que un servidor, esta gente, crear un nuevo partido para que cosas del destino volvamos a limpiar dicho río. Mire usted, ¿cuántas veces usted, señora Barreiro, en el Gobierno se ha realizado la limpieza de este río? O reformulo el interrogante, ¿cuántas veces usted en el Gobierno ha cumplido con el ruego que ahora, meses después, nos traslada a nosotros? Y le recuerdo que también en dicho río el Partido Avanza Independiente, si mal no recuerdo, había hecho un ruego también por una tala de un árbol que usted seguramente sitúa en ese río, que supone un verdadero peligro para viviendas, y ni caso han hecho. Nada más, muchas gracias. Gracias, señor Mariño. A seguinte pregunta é do señor Lijo Santos, que ten a palabra para poder formulalo. Gracias, señor alcalde. Gracias, compañeiros. A seguinte pregunta tenos que facer reflexionar a todos un pouquiño, especialmente a vostede, señor alcalde, e ao equipo de goberno, porque son 11 persoas traballando para o pobo, e ningún de vos, 7 delas cobrando, e ningún de vos foi capaz de solucionar ou de poñer remedio a día de hoxe a este problema. A seguinte pregunta fala de un accidente que houve no carril bici de Coroso por unha valla de obra que leva ali desde que rematou a obra. Entendemos que está rematada unha obra que se fixo dunha tubería ou algo así, e quedou cortando, obstaculizando o carril bici, e isto provocou un accidente que un ciclista, o día 2 de febreiro, chocou contra esta valla, por non vela, por ter pouca iluminación, mala sinalización, e a día de hoxe esa valla sigue obstaculizando o carril.
Falaba antes a señora Betanzos de desidia, deixadez, abandono. O señor Furones falaba da saturación sanitaria. Ese día saturamos o servicio sanitario porque este rapaz tivo que ir ao hospital e podíase haber evitado. Falamos de seguridade cidadá, moitas veces a seguridade cidadá pasa por isto, señor alcalde. O señor alcalde ten que ser responsable e exixir que se cumplan as medidas de seguridade ás empresas que fan as obras para que non ocurran este tipo de accidentes. Hoxe, despois de haber presentado a pregunta o venres a última hora, hoxe vemos que lle colocaron unha cinta de sinalización. Vamos a facer a cronoloxía deste accidente. 2 de febreiro, o ciclista cae. O 5 de febreiro, un servidor, como se me encomenda cando se me brinda esa oportunidade de ser concelleiro, de ser un enlace entre o pobo e o alcalde para transmitir as demandas que a ciudadanía ten, pois o día 5, que luns, comunicolle, señor alcalde, que hai un problema de seguridade no carril bici. Vostede asinte, recibe a notificación. O día 20 de febreiro, uns días despois, cando o rapaz se recupera, presenta a denuncia na policía local. Hai constancia, por tanto, de que o rapaz presenta a denuncia. E casi 4 meses despois, estamos ás portas de xuño, esa valla sigue no medio e simplemente lle colocaron unha cinta hoxe pola mañán. A pregunta é ben fácil. Por que non se tomaron medidas a tempo? Por que esa valla sigue obstaculizando o carril bici? E no caso de que a obra non haxa terminado todavía, por que non se ilumina? Gracias. Gracias, señor Rijó. Ben, pois efectivamente, vostede comunícame iso o día 5 de febreiro, eu o propio día comunico yo tamén á enxeñeira municipal e di que ese valado non pode ser retirado por seguridade, precisamente. É dicir, aí, nese punto concreto do carril bici, non pode haber ningún tipo de peso. Básicamente, polo que falaban antes tamén os meus compañeros de goberno, nos que se facía fincapé en que hai uns materiais, uns acopios nun aparcadoiro situado no Caramecheiro para poder facer ese recheo do propio paseo marítimo. O paseo marítimo nese punto está oco e, por tanto, se quitamos o valado pode ser aínda máis perigoso. Unha persoa que transite polo carril bici, ese valado pode velo medianamente ben. O propio día, esa semana que vostede me comunica esa cuestión, sinalízase, evidentemente, se hai algunha persoa que retira esa protección, pois o Concello ten que poñela novamente, non? Pero, en todo caso, como vostede ben dixo, hoxe está perfectamente sinalado, vese perfectamente ese valado, e se está aí, é precisamente por seguridade para que ningunha persoa do noso Concello poida precipitarse por un oco que ten ese paseo e que evidentemente temos que solventar a maior brevidade posible, pero tamén non todo se fai dun día para outro e temos constancia da súa pregunta. A seguinte pregunta é da señora Pérez. Cello de palabra para poder formulala. Grazas, boas noites a todos. Ben, a zona do Rueiro da Baixo, na parroquia de Olveira, é un núcleo de vivenda situado nun lugar de Bretal, na que os seus conveciños están a pasar certas dificultades para vivir e transitar de forma segura e salubre. Levan semanas achegándonos as súas preocupacións e necesidades na procura dunha resposta, polo que dende o Grupo Municipal do Partido Popular queremos trasladar ao Goberno estes problemas. En primeiro lugar, para acceder a este núcleo de vivendas, as carreteras son na súa maioría carreteras nas que colle a duras penas un vehículo, carecendo de marxes ou aceras. Ata fai unhas semanas nin sequera podía pasar un coche sen ir rozando en moitas zonas coa maleza que se apodera da vía. Ante esta situación, estes veciños víronse na obriga de pedir favor a outros veciños para que acudiran á zona a pasar cos seus tractores e a tallar de algunha forma o avance da maleza. Conseguindo de xeito provisional e mentres a maleza non volva a medrar en uns días que os coches poidan acceder sen sufrir danos, pero mantendo de igual forma a imposibilidade de que os viandantes paseen pola zona sen ter que invadir fincas ou cunetas molladas cando se atopan un vehículo. Somos conscientes de que na época na que estamos favorece o crecemento de vegetación, de que o Concello ten moitos metros de zona de desbroce, de que os traballadores están a traballar a reo,
pero gustaríanos trasladar estas necesidades, xa que todas as parroquias son distintas, polo que as súas necesidades tamén o son. Olveira conta con moita zona de vegetación e algunhas zonas están máis perxudicadas que outras, algunhas máis que as que aparecen nesta foto. Polo que do mesmo xeito que algunhas parroquias teñen falta puntual de retirada de areas, de árbores, de arranxos en zonas urbáns, etc., outras parroquias necesitan que se leven a cabo medidas de limpeza e acondicionamento por seguridade, e con métodos máis efectivos que preparen as zonas para evitar que os desbroces se precisen con tanta frecuencia, como pode ser o despexe de terra en aceras ou a apertura e limpeza de cunetas que favorece notablemente o crecemento da maleza. En segundo lugar, os mesmos veciños nos indican que xa denunciaron o mal estado dos contedores de lixo da zona, ambos con roturas que fan que se precipiten restos líquidos, e un deles mesmo sen tapa, o que está a provocar que os veciños non poidan achegarse e mesmo pasar por ali cerca resulte realmente incómodo, sen entrar xa no tema da insalubridade que se está producindo pola filtración de restos ao chan, o que provoca a atracción de animais aos arredores dos mesmos. Ante estas inquedanzas, queremos trasladar as seguintes preguntas. Entra nos plans do Goberno realizar un estudo das zonas máis afectadas das parroquias para levar a cabo un acondicionamento efectivo en tempo e forma, realizando os traballos que se precisen en zonas onde afecta visiblemente ao benestar veciñal e en particular na parroquia de Olveira? E considera o Grupo Municipal a ben reemplazar os contedores afectados e valorar a instalación de contedores de reciclaxe na zona? Moitas grazas. Ten a réplica a señora Redondo. Bueno, señor alcalde, eu antes de nada quería, é que antes non quise interrumpir, porque claro, hai que ser educado. Señor Vidal, usted díxome que un coche municipal... Que? Pero era un coche municipal. Bueno, pois cando termine o pleno, se fai favor, tamén me gustaría velo, porque me parece moi fuerte que acuse aos empleados deste concello dunha cousa que... Sí. Por non entrar en réplica, despois pode enseñarlle... En canto, señora Pérez, eu entendo a súa preocupación, xa veño reivindicando varios plenos, antes foi o señor Reiriz, que trouxe tamén de Artes, da parroquia de Artes, que comenzaron esta semana. Eu entendo a súa inquietude pola falta de recursos que temos neste concello para levar a cabo as limpezas, sinceramente. Créeme que como concejala e responsable do servicio sinto moitísimo que teñamos tantas limitacións e esta situación tan precaria, pero claro, tendemos que dar de conta que a situación que herdamos do anterior goberno económicamente, polo menos no que a mí me corresponde, non foi a máis boa do mundo, pero bueno, ainda así intentamos favorecer todas as necesidades dos nosos contribuintes. En canto á reposición do contenedor, o servicio sabe que está concedido a unha empresa, a unha subcontrata, Urbaser, e estaban esperando recambios de contenedores. Si non me equivoco, chegaron o mércores pasado, tanto de pezas como de containers, polo tanto, supoño que eso será na maior brevedade posible, será reposto. Sigo dicindo que dentro do Concello, darlle gracias primeiro ao servicio que a mí me corresponde, que é o de desbroces, que estou moi orgullosa deles, xa que sin o seu labor incansable, porque vos podo asegurar que outra cousa non fan, pero traballan continuamente para poder ter Ribeira máis limpa. Exactamente, estamos avaliando tamén novas áreas de reciclaxe na parroquia, en todas as parroquias, para poder solventar eses problemas e que todos os contribuintes de Ribeira podan reciclar tamén. Vale, máis nada, moitas grazas. Moitísimas grazas, señora Redondo. Pois este era o último rogo e non habendo máis puntos na orde do día, levantamos a sesión.